ente quería cambio, cambio e cambio, ¿no? Eh, cambio significaba que o Partido Popular xa ira das institucións. E ese cambio notase moitísimo. Nesta provincia, tanto a nivel municipal como nesta deputación de Pontevedra, hai un cambio radical na forma de gobernar nos proxectos, na forma de atender a xente, na cercanía, na transparencia, na regularidade, no uso da lei como instrumento para desenvolver os proxectos. Pensar na provincia e na xente en no partido, en no negocio, como era habitual cos gobernos do Partido Popular. que ver cos fondos europeos, donde había incluso certificacións de gastos que non se tiñan levado a cabo, e de feito tanto o Goberno de España como a Unión Europea abriu procesos sancionadores á xestión daqueles fondos europeos. Non? Logo tamén eh, un drama de que todas as obras que estaban eh, aprobadas polo anterior goberno, por certo, moitos delas as aprobaron en suño do 2015 cando xa sabían que non ían a gobernar esta deputación, cando sabían que íbamos a gobernar o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego, pois moitísimas irregularidades, non? proxectos que tivemos que retomarnos para que se poideran levar adiante. Moitos deles corrían o risco moi, moi, moi serio de non poder desenvolverse. Non? E, polo tanto, todo o que herdamos e que ten que ver con obras, que ten que ver con proxectos europeos, pois todo con graves deficiencias e moitos delos con irregularidades moi serias. Incluso algúnas están sendo investigadas polo xuzgado. o que fago para intentar superar esa situación que herdamos foi por unha parte defender ante todas as institucións os recursos que teríamos que devolver se si prosperaran todas esas denuncias, porque eso significaría que eu como presidenta tería que retraer recursos que adicamos aos concellos e que adicamos a proxectos para a cidadanía da provincia de Pontevedra, e logo resolver todas as irregularidades para que os proxectos que está eh, que deixan aprobados se poidan desenvolver. Porque a cidadanía non ten culpa de unha administración anterior que facía todo non mal, sino moi mal, repito, con serias irregularidades. Por lo tanto, ese é o meu traballo e o que estamos a facer. E, de feito, estamos sacando adiante todos aqueles proxetos agora sí, de forma legal, con todos os informes e con todas as garantías. E logo, eu, cando cheguei aquí, por responsabilidade tamén, e porque eu non quero asumir ninguna irregularidade de outro goberno, nos lle remitimos á fiscalía toda a información de todo o que tiña acontecido e a fiscalía toma as súas decisións, os xulgados están agora mesmo investigando algunhas das eh, obras, algún dos contratos, perdón, que se plantexaron na era Louzán e será o Poder Judicial o que ten que tomar as decisións, verdad? Eso non me corresponde a min e, ademais, eu tamén en iso me diferencio moito do Partido Popular, non? O Partido Popular ten pedido comparecencias, dimisións, responsabilidades políticas cando se está investigando algún acto de outra administración que non goberna o Partido Popular popular. Agora, que acontece que son eh, dirigentes do Partido Popular os que están investigados, calan, non dicen nada, dicen que respetan a presunción de inocencia, nunca respetan cando son outros os que están sendo investigados, verdad? Pero eu, como me diferencio deles, non entro eh, no que está a solgar eh, o Poder Judicial. É unha cuestión que temos que ser moi rigurosos, temos que ser moi serios, temos que respetar de verdade a división de poderes e, por tanto, decidirán os julgados cales son as sancións que corresponden por este tipo de mala xestión e de irregularidade. Moi exitosa, non exitosa, non? Creo que se queda corto decir exitosa. De feito, hai moita xente da sociedade civil, pero tamén dos propios medios de comunicación que hasta teñen chegado a decir que se debería estudiar o bo funcionamento de esta administración provincial formada por un goberno de coalición, certamente é así. E non solamente co goberno, non? Sino tamén do consunto do goberno cos concellos, cos alcaldes e alcaldesas de todas as ideoloxías políticas ás temos unha extraordinaria relación, por lo tanto eu creo que sí que somos un goberno único un goberno forte, un goberno que traballa conxuntamente, un goberno que dialoga moito, que pon en marcha moitos planes e que os pon despois de falar, de estudiar, de facer planteamentos dende o rigor e que cando se aproban son de todo o goberno, non? dos 14 diputados e diputados que formamos o goberno PSDG e BNG. Estou moi, moi satisfeito. ente que de construtiva nada, realmente non están a facer oposición, non? Porque ni siquiera eu a podo calificar de destructiva, porque non hai nada detrás do que plantexan, non teñen unha alternativa para a provincia de Pontevedra. Eu respeto moitísimas oposicións, porque nun sistema democrático a oposición o que ten que facer é o control sobre o goberno que é moi importante non? e iso significa tamén ter unha alternativa e propoñer cousas diferentes para a provincia de Pontevedra e non teñen ninguna alternativa non o teñen para o sector turístico nin para a economía da provincia nin para a política social nin para a política cultural nin para a política de movilidade e de infraestructuras nin para a política que ten que ver coa potenciación dos sectores económicos da nosa provincia. Simplemente están no pataleo continuamente, verdad? Eu creo que eso se está sacando cada día máis credibilidade ante a cidadanía. Eu sempre digo que teño moita sorte, teño moita sorte por ter un goberno cohesionado, forte e potente, pero tamén por ter unha oposición que o único que fai é ruidito, porque nin siquera fai ruido, non teñen ninguna alternativa, né, con unha oposición así, pois todavía é máis fácil gobernar. Certamente nos lle dedicamos moitísimas horas do día os 14 deputados e deputadas do goberno a desenvolver un proxecto moi coherente, potente para nosa provincia, pensando nos nosos veciños e nas nosas veciñas. E a oposición non ten nada que decir frente a eso, nunca plantean cousas serias, rigurosas, non? Están situados, xa lle digo, na peta na pataleta permanente e últimamente os vexo moi nerviosos, non? Eh, cada vez que ten unha reunión o Partido Popular eh, se reúnen nin máis nin menos que co vicepresidente da Xunta de Galicia co señor Rueda en lugar de falar da provincia das necesidades desta provincia de que proxectos hai que facer para que se cree emprego para potenciar a actividade económica o único que falan é de recuperar a deputación de Pontevedra están absolutamente obsesionados non? me preguntaba a vostede ao principio e me decía que le gobernando toda a democracia, certamente así, Entonces se les asumiron que este era un patrimonio seu, non entende que todas as administracións son patrimonio da xente que con seu voto decide quen as gestiona, non é patrimonio das institucións de quen as goberna senón da cidadanía eso non o asumen, están moi nerviosos porque saben que non teñen ningún oportunidade de recuperar esta administración o goberno da deputación, que xa se aseguro que non teñen ningunha posibilidade, porque os alcaldes e alcaldesas de progreso se van a consolidar sin ningunha dúbida, sin ningunha dúbida, e o Partido Popular vai perder posición municipal nas próximas eleccións municipais, e non teño ningunha dúbida de que vai ser así. me levo extraordinariamente ben e todo o goberno nos vamos extraordinariamente ben con todos os alcaldes e alcaldesas da provincia, non? que temos unha estreita relación con eles, non solamente eu, sino tamén o vicepresidente, o señor... Os que que se reúnen habitualmente para falar de nas cuestións que teñen que ver coas infraestructuras, que teñen que ver coa mobilidade, que teñen que ver con o novo proxecto de tratamento de residuos sólidos a través da compostaxe, que teñen que ver coa política cultural que desenvolvemos co consunto dos concellos que ten que ver co plan concellos 41,4 millóns de euros que repartimos con criterios objetivos e que está permitindo que se fagan centos de obras en esta provincia e en todos os concellos, dende a transparencia dende o respeto a autonomía local dende o respeto aos alcaldes e alcaldesas que foron elexidos pola cidadanía, por tanto, temos que respetar o que decidiron as veciñas e os veciños cando tomaron as súas decisións de quen os quería que os gobernara. É certo que os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular non o poden decir porque o Partido Popular a nivel provincial liderado polo señor Rueda, pois, pues, xe se impide que digan a verdade, pero eu estou convencidísima de que están encantados seguramente todos, non somente do so Partido Popular, os de todos os grupos políticos que gobernan nos Concellos, pois reclaman máis recursos, cousa que eu entendo e comprendo, non? Pero é certo que nos eh, adicamos moitísimos recursos como nunca aos concellos de forma directa, máis de 70 millóns de euros, 41,4 a través do plan concellos, pero despois o resto a través de todo o que ten que ver para a política cultural, para a política medioambiental, para apoio ao sector turístico, para apoio a todos os sectores da provincia primario, eh, o sector industrial, para o emprendemento, para apoio a peque pequenas e medianas empresas, para eh, conquerir que no 2020 esta provincia e cumpla cos parámetros da Unión Europea en canto ten que ver co tratamento dos residuos sólidos, por tanto, nos adicamos moitísimo recursos aos concellos, eu estou segura que están encantados este novo modelo que rachou con aquelo de que o presidente, anterior, o señor Louzán, tiña 20 millóns de libre disposición que os adicaba aos concellos gobernados polo Partido Popular e que abandonaba a todo o resto dos concellos. Eso rachou. Tanto estou convencida que están encantados. Pero tamén o digo, os alcaldes e alcaldes do Partido Popular publicamente non o dirán nunca, pero en privado sí que o dicen. aprobar eh, as bases con os recursos para un novo proxeto de reequilibrio na nosa provincia que vai permitir que aqueles concellos que carezan de dotacións e de equipamentos, como poden ser bibliotecas, como poden ser auditorios, como poden ser piscinas, como poden ser humanizacións do espacio público que permita recuperar o espacio para a xente que ten unha capacidade de atracción, ademais, e de mellora da vida dos concellos moi potente, que oímos poñer en marcha, que vai estar dotado en principio tipo con 18 millóns de euros. E ese é un grande proxecto. Imos firmar moitísimos convenios nestes dos anos de mandato cos Concellos da Provincia de Pontevedra para o desenvolvemento de actuacións nas infraestructuras provinciais que tamén vai permitir humanizalas, que vai permitir que haxa unha rede de infraestructuras donde se potencie o uso das persoas de esas infraestructuras, dándolles accesibilidade, dando unha maior mobilidade, por lo tanto, moitísimos convenios, e se vai cambiar radicalmente as infraestructuras na nosa provincia, e iso vai ser unha bomba porque vai cambiar radicalmente a forma de tratalas. Vamos a seguir investindo moito en políticas de igualdade, queremos seguir sendo unha referencia na igualdade, por lo tanto, iso tamén vai a ser unha liña moi importante, e imos seguir traballando nas políticas sociais ou se siga habendo moitas familias na nosa provincia que carecen de todo non? que están nos límites do que é a exclusión social non o podemos permitir por tanto, lleimos a dedicar moitos recursos á política social e non podemos deixar que nade ninguén quede na cuneta, ainda que non son as nosas competencias que son competencias da xunta de Galicia nos imos incidir nas políticas sociais como un grande instrumento. Imos seguir traballando e moito no desenvolvemento do turismo e a partir de Xaneiro e Xaneiro nos dous próximos anos se vai a ver como nos vamos a mover por Europa, por aqueles países que teñen máis interés e nos temos máis capacidade de traer a visitantes, por lo tanto, vamos a hacer unha promoción moi dirixida tanto dentro do Estado español como a nivel internacional en aqueles lugares que teñen unha, cap, unha enorme potencialidade de que poidan atraer visitantes a nosa provincia. Vamos a desenvolver máis traballo de desenvolvemento da calidade dos servicios do setor turístico. Vamos a a facer unha promoción tamén ligada ás novas tecnoloxías, desenvolvendo as TIC do turismo que son tan importantes e que todavía están moi pouco desenvolvidas na nosa provincia. Vamos a seguir traballando cos sectores productivos da provincia, con as asociacións de empresarios para seguir a desenvolver proxectos de carácter europeo que nos permita situarnos na innovación, na investigación, na incorporación das novas tecnoloxías e, portanto, vamos a traballar moito co o setor empresarial tamén co sector sindical para que a nosa industria poida eh, alcanzar esa potencia que todos desexamos, por certo, isto eh, debería ser algo que lle interesara moito a xunta de Galicia, dende logo non o vemos, e tamén vamos facer moito traballo de denuncia, eu estou moi preocupada, pola situación en la que se atopan os centros educativos da nosa provincia, imos exixir a Xunta de Galicia que adique recursos. Hai moitísimos centros educativos, tanto de primaria como de secundaria, como de bachillerato, como de formación profesional, que están en unha situación intolerable. Hai que adicar recursos porque é fundamental que as edificacións estén en boas condicións e moitos están deplorables, non se pode consentir. Vamos tamén a exixir a xunta de Galicia que ten que apostar pola sanidade na nosa provincia. Nos vamos a poñer ao lado dos concellos que están reclamando que esa lei de saúde non pode facer que haxa menos e que haxa peores servicios, sino en todo o contrario, vamos a poñer do seu lado. Llevamos a exixir a Xunta de Galicia que tome decisión xa, sobre todo que ten que ver coa implantación e o mantenimento de industrias nesta provincia que se están indo para Portugal e eu estou moi preocupada, polo tanto, nos imos facer proxectos para cumplir coas nosas competencias, proxectos de futuro que van a transformar totalmente a nosa provincia, pero tamén llevamos a exigir a Xunta de Galicia e o Goberno de España que invista nesta provincia, que tome decisións e que de adique, adique recursos para que haxa máis servicios, mellores servicios e para garantir os dereitos, cousa que hoxe non está a acontecer.